Si escoitades esta frase, en quen pensades? Que pasa, gentuza? Unha historia chea de superación que encontrou no humor a súa vía de escape. Hoxe visita Zapatillas no episodio número 20 un dos tiktokers que máis explotou nos últimos meses. Hoxe temos a suerte de ter nos estudios de Celma Pro a nada máis e nada menos que Champi Muro! ¡Vamos! Moi boas a todos e benvidos a este episodio número 20 de Zapatillas. Moi bien, Luis, que bien, para que non hostia. teñamos unha bronca. Moi ben. Hoxe estamos cunha das persoas máis queridas aquí na Coruña. Hoxe estamos cun destes novos influencers de Muros, desta generación que temos en Muros. Muros entre dos rapas e Champi Muros está últimamente a tope. Bueno, xa liqueoume, bueno, xa vinches antes, así que bueno, estamos con Champi Muros, un aplauso. Benvido, boas, Champi, que Que tal tal? todo? Moi ben, encantado de estar aquí, a verdad. Para nós é un placer terte, porque nós como usuarios de TikTok somos que estamos enganchados, verdad? As cousas como son. Costa admitir. Xa non é a primeira vez que vamos baixando e oímos un "Que pasa, gentuza?". Dime moita xente que aparezco aí no para ti, aparezo bastante. E que tal chevan estes últimos meses? Unha nube, estou vindo unha nube porque está sendo todo moi rápido. En poucos meses subín demasiado e bueno, simplemente con cabeciña, como digo eu, estou no disfrutando, seguir disfrutando e se isto sigue crecendo estar preparado e se isto morre mañán estar preparado tamén, que é importante. Que guai, porque nos vemos os teus vídeos tirándote a ría de mundo e iso é acojonante. Como aguantas eso de tirarte ao mar? Agora xa son un profesional. Ao principio era como tirábame, iba camiñando, iba para casa mollado. Agora xa teño un co coche encendido, que a calefacción posta, outro ca toalla, outro ca roupa de cá. Agora xa é un profesional, xa son Te lo que convertir en deporte olímpico xa, Sí, Lanzamiento sí. a ría de muros, macho. o champuzón. Era boa, Ahora que dicías o de crecer moi rápido, isto quizás non o temos falado moito coa xente que ten vido aquí, pero como é a nivel mental o pasar de non ser coñecido a de repente ter toda esta nube e que sagas por a calle e coñécete todo o mundo aquí en Coruña? Non vou dicir que non me mola, sí que me mola moito, pero é raro. É como agora dun mes para aquí, dun mes e medio para aquí, noto xa que hasta en Muros me piden fotos, a xente que ven para o coche, que ven paso, sabes, antes en Muros era impensable, era meu sitio de refugio, non? Claro. Pero sobre todo que se veño a Coruña, Santiago, eso xa é unha locura. E faise raro, estou tratando moito a nivel profesional tamén, vou a psicóloga todos os meses, unha vez ao mes, para tratar isto, para xestionalo, que ao final non é fácil, pero bueno, estou no disfrutando. E tú, ca cantidad de vídeos que tes, e todos teñen o seu ingenio nas bromas, como, falando mal, é claro, como cojones se che ocurren tantas movidas para facer os vídeos, porque é increíble. Sí, sempre o digo, eu creo que o don está en hilalos. Os chistes xa existen, moitos xa os coñecíades, a outros pois son novos, pero eu sempre digo que teño un disco duro na cabeza. Nunca busco un chiste. No. Por agora, bueno, vou ter que empezar, porque como se No. vai se me acaba o repertorio, non estou reflotando algún chiste de anterior, pero sí que teño un disco duro na cabeza. Sobre hospitais, que sei isto. Algún que me contan, algún que se me ocurre a min, que tamén invento algún. Pois o truco está en... Creo que a arte miña está en hilar e facer esa historia que todo lle pasa a Champi Muros tamén. Sí. Que pasa, gente, de lo que me pasou hoy? Pues, Pero ti falo guionado, estruturado ou simplemente... porque a mí dame a sensación de que é todo moi natural. Entón, si eu vou camiñar, sempre normalmente por mismo sitio. De feito, a maioría dos vídeos están grabados no Porto de Muros, porque vou camiñando, ocurreseme un chiste, non? Ou vou facer a partir deste chiste, digamos o chiste principal, que relaciono? E cando se me ocurre o terceiro chiste, xa, para. Xa collo o móvil, pero normalmente saleme a primeira, casi todos, 90% saleme na primeira. Entonces xa E eu nizo na miña cabeza un minuto antes de gravar. Xa terás ali o teu seguidor máis fiel apoiado aquí na esquina do Puerto de Muros, aí ven. Unha foto, Champi! Si, agora noto moito iso da foto en Muros, sabes? Que foi o que... Isto é de agora, porque podía cadrar no verán, sí, pero que agora estes días que estou en Muros, pois onte igual me pediron 4 fotos, Antonio me pediron 5, e eso sí, o de Muros sí que non o asimilo, tío. é que cal é o momento máis raro que viviches ti cunha persoa que te pediu unha foto? Boa, unha rapaza aquí en Riazor, tío, que se puxo de rodillas, empezou a gritar, todo o mundo mirando, claro, xente que non che conoce feliz, a tipa casi chorando, sabes, en plan, levántate, sabes, levantando aquí, que morría de vergonza, eu todo rojo, porque eu parece que non, pero teño moitísima vergonza, eso. Sí. E como é posible que ser tan vergonzoso e ao mesmo tempo ter tanta, non sei, tanta soltura a hora de falar, tanta
fluidez a hora de gravar os vídeos? Son moi espontáneo, pero son moi bronzoso nesas cousas, non? De que me pidan unha foto ou eso. Despois, igual estou por aí ou estou contando chistes todo o día, pero se me dis contame un chiste, é como, pásame nos directos, en plan, estou igual contando 4 chistes, e ven cuenta un chiste. Pois non me sale, tío. Así forzado, non, pois eso igual. Co das fotos ven, poñome rojo, sí, de feito, sempre me fijo, díxome a rapaza, díxome, sempre dis sí, claro. Unha foto, sí, claro. Te importa? Sí, claro. Solo digo sí, claro, en plan, pero... Te lo programado xa? Sí. Educación ante todo, o sea, nunca dixen que non, ni nunca direi, bueno, nunca se sabe que non. Momentos malos que todo o mundo, pero sí que intento sempre dicir sí, unha boa cara, ainda que teña un mal día. E pola outra parte, hai educación, normalmente. Hai de todo, en xeral sí, pero xa me ten pasado falando por teléfono, sabes? Por teléfono veño pedir unha foto. Xa, ou comendo pasouche. Comendo pasoume outro día nas cancelas. Sí. Nas cancelas pasoume outro día, vieron 5 ou 6 rapaces comendo, unha foto. Pero levantei, te fotos con eles, pero bueno, eran rapaces máis novos, pero o teléfono sí que me chocou porque non era ningún rapaz. Xa. Era máis un señor de 50 tantos, sabes? Que, en plan, Xavi, unha foto. Sí, claro. Pero, sabes? Sí que se... Pero bueno, en xeral é xente educada, perdón que te molestes, sabes? A verdad que non me podo queixar. Anécdotas hai de todo, claro. Estuvo nos contando atrás de cámaras que esta semana por fin é feliz porque ganou o Depor. Exacto. Vamos a invitaron seguidas. Invitaron aquí a Champi Muros e ao final non puideches ir. Cago na leche. Pero... o Depor acaba con nós. Estamos contentes agora porque tamén... Estamos nunha lupa. Informámonos rápido, Sí. Eu sempre digo, un xogador do Depor non ten que ser bo, tío, ten que correr. Sí, sabes. Joder, aplaudimos e a callarle, tío. Sabes, por esforzarse. Pensaba al cárcel, Silvalle, non corre, tío, callarga, tío, que igual é o máis limitado. El corre, tío, para diante, e aplaude, tío, pois... Conformámonos un pouco, tío. Además, Callarga, cando se ves, o sea, cando miras os vídeos que saca despois o Depor a pé de campo e tal, sempre o que está animando todo o mundo anda que non xogase un minuto el. Por eso, non, sempre, eso é de admirar, tío, eso é o esforzo, tío. Que igual, sí, é verdad, que podo decir, ou por a miña opinión, que non vai Callarga agora o paso que vai, este chaval, que é como para mí. No, pero igual que non lle vexo as cualidades como pode ter Lleremai, ou como pode ter outro, pero sí que é verdad que tengo un compromiso, non? Al final... Conformámonos un pouco, tío. Elevaste moito con xogadores do Depor? Porque algo nos comentaches que algo había aí de colegueo, Síguenme varios, eu sigo a eles e falo, pero eu cos do Depor non se acaba de non ser fan, tío. Son... Sí, claro. E que igual eles teñen o 10% de seguidores que teño eu, pero son xogadores do Depor, porque eu mamei eso desde pequeno e claro, que me dicía un outro día, igual fai ilusión máis a eles que o sigas ti, sabes, pero eu que sei, eu co Depor. E a veces escribo, vamos, gana o partido, vamos, un audio, xa necesitas estos huevos. Sobre todo Pablo Vázquez, xa te necesitas de todo. Aí deu un Champi Muros outra vez, cago en Dios. Soldados de Pablo Vázquez aquí. Sí, además teño audio e tamén decido que pasa gentuza. Sí, é verdad que nos estuvo enseñando cada audio antes de empezar a gravar, que eso verémoslo despois. Quedademos porque hai unha persona relacionada con o podcast, con o nombre do noso podcast, verdad? Sí. Entonces, eso veremos máis adiante. Eu quería saber se ti notas, cando tanto xente coñecida como os do Depor ou xente pola calle, cando te falan, ti notas respeto cara a túa profesión? Sí, eso sí que notei. Eu só pensei que non iba a notar, pensei que iba a ser como un mono de feria, e ao revés. Creo que a xente valora moito que faga reír a xente, saben separar o personaxe da persoa, que iso é o máis medo, bueno, salvo casos moi puntuais, pero sí que xa hai xente que, como xogadores ou como actores que me siguen, cantantes ou que sea, noto ese respeto, esa admiración incluso, e sí que valoran isto como que é. Ao final é unha profesión. Que ao principio non vives dela, pero agora xa empecé a vivir dela, ou non vives dela, pero sempre o tomas como profesión, un hobby, pero serio. E hai que facer moito papelero para empezar a poder vivir desta profesión? Ou é máis algo máis personal? Digo a nivel de intermediarios, por exemplo, unha agencia de representación, ou se pode vivir máis independiente? Eu ando un pouco perdido. Eu fixo autónomo agora en diciembre. Hubo axencias detrás, pero un contrato de 3 anos, estou empezando, botei-me atrás. E agora, de feito hoxe, despois do paso tiña unha reunión, que hai un chaval que parece que me ofrece cousas que me poden interesar, o contrato vou firmar eu como a cláusula conforme cando podemos cortar cando quiramos, porque o que máis medo é atarme, sabes? Claro, sí. El vai intentar buscarme tema de marcas, eso, porque eu pensei en ofrecer eu, pero xa ten contactos, eso, e vamos a ver que tal, porque eu ahora mismo estou vivindo das donacións da xente,
nos directos. Xa. Que sí, que me dá para vivir e ben, pero non quero depender da xente, quero depender máis das marcas, das plataformas e de algo máis profesional. Claro. Funciona ben TikTok para a nivel influencer, porque eu quero dicir, a mí dá a sensación de que a xente que consigues en TikTok, calquera que empece, é como xente que está vendo conteúdo pero que non hai tanta fidelidade como pode ser quizás en YouTube, en Twitch, pero a ese nivel funciona ben. Eu centro-me máis agora no Instagram, Sí. Vexo máis real o seguidor de Instagram que teño máis ou menos casos míos, porque teño máis en TikTok, pero vexo máis fiel e máis un público máis serio o de Instagram. O TikTok creo que É un público máis espontáneo, sí, entonces eu centro máis no Instagram, as publicidades e as promocións poden entrar por Instagram e no TikTok é máis complicado, verdad? Sí, máis complicado. Entonces, Twitch non me atreví nunca, digo moitísima xente. De feito, vou ter que atrever. Digo, pero só por probar, porque tamén dicimos de TikTok. Cando eu estaba facendo vídeos con outro colega, que eu tiña un dúo antes, que é un minúsculo, que temos un bar en galego que estaba a mí gustaba máis que Champimuros. Todo o mundo, TikTok. E non fixemos TikTok, tínhamos de mis seguidores, pero en nada, en unha semana. Con Champimuros xa dixen, pero con TikTok. Empecé con TikTok antes con Instagram. E hasta onde ves tú o límite desta aventura? Me refiero, tú tes as metas moi claras ou estás deixando simplemente que todo vaya pasando ou como ves tú esta aventura de TikTok? Eu sempre digo que o meu futuro non está en gravar un vídeo que pasa gentuza, penso. Que o futuro ao final é facer contactos, conocer xente, renovarse a morir, como se di, con o tempo. Miña idea é empezar xa este ano con shows en directo, estou empezando a escribir que vai a partir dos vídeos, ao final vai ser todo relacionado co personaxe. E a idea é que algo deso todo me pasa a mí, sabes? De contar historias, os chistes, pero como me pasou de verdad, como foi o personaxe. E a partir de aí creo que cos shows directos sí que pode crecer un pouco isto máis, pero estou dando paso moi despacio por o tema psicolóxico. Teño un medo ao coco. Sí. Teño muchísimo medo, porque eu xa tuve problemas da edición ao xogo e todo eso. Creo que a miña cabeza tamén sufriu moito de ansiedade, que agora estou ben. Quero que isto sea algo para disfrutar. É un camiño hacia o meu futuro, pero non pensar en plan, voume comer o mundo, vou vivir desto. Agora estou vivindo desto, sí. Dentro dos meses, se teño que ir a bandexa outra vez, ou teño que irme traballar fora outra vez, pois voume, non hai problema. Non teño... Estou moi concienciado de que isto é un mundo moi volátil e que mañán podo ter 1 millón de seguidores ou mañán que non me conocen ni Dios. Porque neste mundo tens xente que, quero dicir, ti cando empezas a ganar seguidores, tens xente que prestaste axuda a nivel mental ou vais dando pau de cego? Eu estou co tema da psicóloga a muerte. Xa fun sempre, eu desde pequeno fui psicólogo, pois diferentes cousas, de pequeno pois altas capacidades que iba un curso adiantado, pois tema de que chama superdotado, que a mí, bueno, parece un pouco unha palabra como, buah, sabes, no, como un superhéroe, no, altas capacidades. Despois por temas da adicción, ludopatía, despois por temas da ansiedade, sempre estiven aí. Entonces, e agora con este mundo, fun eu que chamei, cando empecé a crecer, chamei a psicóloga e dixe, vamos a vernos, e agora vou todos os meses, e a veces vou ali, non porque me pasa nada, todo o contrario, para dicir yo ben que estou, pero axúdame a algo reforzado sempre. Recomendo, de verdade, recomendo a todo o mundo que si pode, que ao final, pues, a sanidade privada, non sei, que a psicología non é tan barato, pero si pode, que lle recomendo de vez en cando ir ao psicólogo, que renova que flipas, usar o reforzado sempre. Que de importante crees que é o feito de todo isto que levas dentro, botarlo hacia fora, non retenerlo? Crees que todo? Todo, porque eu agora sempre intento identificar todo, aprendino aí, porque antes era como, tiña ansiedade, por qué? Tiñas atenos na cabeza que non sabías cal era que te estaba producindo ansiedade, ou eran todas, e agora sí que hai un momento, eu cando dixe, vou facer un show directo, e xa puxo unha fecha, e empecé a mirar salas, e empecé a... para, non tes prisa, sabes? Empeza a escribir tranquilamente, relájate, cando teñas listo, basta con quen falar, basta que che vai a axudar, sabes, se foi como, vale, identifiquei que a ansiedade me estaba producindo eso, entón foi como frena. Ahora mismo non che convén isto, sabes? Entonces, sí que é verdad que o de soltar, falar as cousas, sou unha persoa que sempre falo moito, conto a miña vida moito, miña vida é demasiado pública xa, pero a mí me axuda, me fai ben. Claro. E que de importante crees que xoga o papel das redes sociales, de empezar a crear contenido e tal, no aspecto de liberarte por dentro e ter un motivo de desconexión? É que flipas, eso noto moitísimo, da desconexión. A veces teño igual un día malo por outra cousa, pois por tema familiar, discutín con miña nai, falei ca chavala,
E de repente digo, vale, Sí. vou subir un vídeo ahora, Sí. e a xente vai a molar, tío, vou interactuar ca peña e así. É como o Facebook, cantos seguidores teño, como canta xente me quere, canta xente me fala, que agora xa non podo ler a todos, que sabía que iba a chegar este día, chegou un mes para aquí, que non podo contestar a todo o mundo, é moi imposible. Eu era dos fieles de hasta as 3 da mañá, contestando gracias, e agora sí que teño os mensajes. Claro. E de vez en cando vou contestando aos que me escribían entre semanas. ¿Crees que eso puede pasar factura a nivel negativo por la dependencia emocional, que é un tema moi tratado por redes sociales? Se crees que existe a dependencia emocional dos teus seguidores? Das cifras? Sí, total. Non vou ser hipócrita, podo decir casi que estou tamén teño media adicción, non adicción de todo porque como veño dunha adicción, porque parece moi forte decirlo, pero sí que estou moi pendiente do teléfono, moi pendiente dos números, sobre todo o tema que estou tratando moito ca psicóloga é eso, saber que este mundo sube baixa, e os momentos baixos hai que seguir facendo contido, porque a veces eu estou na casa e podo pensar, non se me ocurre nada, tío. Xa. Buah, mímate, acabou ese champimuro, xa non vou ter as ideas. É como unha catástrofe. Despois xa tes 4 vídeos na cabeza, sabes? Ao final é unha montaña rusa e hai que pelear con eso. Sí que é verdad que o día que subo un vídeo e non me chego os 1000 me gusta, como estou chegando ahora con todos, e chego que era 400, buah. Sí que, aínda que este preparado psicolóxicamente, sí que levas un chasco, entonces é un mundo complicado, No, a ver, aparte de certo modo normal, porque o que máis se gusta facer é sempre se mola ter satisfacción no que faz, pero bueno, isto a veces é igual pensas tú que un vídeo está de puta madre e igual non lle chega a tanta xente polo que sexa. É unha locura, o da ITV, por exemplo, eu graveino, non me esperei pero para nada, foi un vídeo máis. ¿Qué pasa, gentuza? Estoy aquí en el polígono del Tambre, en la ITV, en Santiago de Compostela. Estoy esperando por la policía. Me va a caer una demanda, van a flipar. De mí no se ríe ni Dios. Pedí cita y tenía cita para hoy. Y ayer llamé para preguntar qué tenía que traer. Y me dijeron que tenía que traer la tarjeta de inspección técnica y el permiso de circulación. Vale, pues vine, pagué, 48 euros y pico. Yo encantado, sin problema ninguno. Estoy esperando media hora y cuando me llaman, no me dicen ahora los gilipollas estes que tengo que traer el coche. Oye, tengo que mundial. De repente, está na televisión de Andalucía, na radio, na COPE, mandando a todo o mundo un millón de reproduccións en un día. Fua. Eso foi historia, sabes? Teño que contar unha historia que me pasou outro día. Estaba sentado con meu pai despois de comer e de repente, mira Diego, mira este vídeo. Que vídeo era? O vídeo de tuve de Champimuros. É que non fai, eso flipas, todo o mundo falaba, meu jefe me enseñou o teu vídeo, meu pai enseñou o vídeo, mira que mandaron por WhatsApp nos grupos, pois foi unha locura. Sí. E aí sí que subí moitísimo, sobre todo en TikTok. Foron 15.000 seguidores en 5 días. E cal é o vídeo que quizás máis o petou? Este de ITV ou tes algo máis? Porque aí eu acordo donde que te tiras a ría de muros, un dos 500 que se tira a ría de muros. A mí hubo un que saíame cada día en Instagram, o sea, xa o tiña visto, o sea, seguía saindo. O do salto. O do deseo, ese 9,9 millóns de reproduccións. Que locura, É un cuarto de España. A cuarta vez que o gravo. A cuarta vez? Iso graveino, eu tiña un dúo que era Pachi Culo en 2014, graveino para aí. Con dúo minúsculo graveino 2 veces. Tamén o do deseo, con Champimuros tiña que volver. O Champimuros rompeu unha de todo. Sí. Eu reciclo moitos vídeos, porque incluso na propia conta, porque eu agora, claro, estuve en julio e agosto subindo 3 vídeos ao día. 3 vídeos? E cada vídeo ten 5 chistes. Sabes? Ao final, claro, é unha locura. Entonces, que fixe? Ti agora, se os seguidores novos van ver 20, 30 vídeos, non van ver os 500 ou 400 que poden ter. Eso que estás tendo. Entonces vou para baixo, a veces cando non teño ideas, vou para baixo, igual non fago vídeo tal cual, pero ostras, este chiste era bo, tío. Este ten que ver para arriba outra vez. Ao final, son uno facer cíclicamente. É dicir, hai xente, pero casi nadie se dá conta, pero este é repetido, eu digo, sí, é repetido, é máis que vou repetir. É máis que vou repetir, non hai problema, non me avergonzo de decirlo, sabes? Claro, porque está tendo un crecimiento tan alto que igual un contenido que subiches fai 2 meses, un seguidor novo. Claro, que se quede aí. Antes resubín 2 vídeos que tiña en TikTok, resubínos en Instagram. Que xa sabía que tiña un peludo todo. A xente non se queixa, Sempre hablo, haters cada vez hai máis, pero... Xa. Como de importante é a constancia nas redes sociais? Eu creo que todo. Eu creo que o meu fallo sempre que... Porque eu con Pachiculo chegara a 20.000 seguidores, aí quedou.
Con dun minúsculo chegamos a 10.000 en Instagram, 14.000 en TikTok, e aí quedou, pero por eso, por non facer. E con este, dixen, vou eu solo, non dependo de nadie, se me gusta a mí, gusto, me punto, non teño que gustar a outro, e vou darlle constancia, e que non teña ganas, vou gravar. E vou gravar, e se o día que non teña ganas, pois resubo un vídeo, é mellor resubir un vídeo antigo que non subir nada. Claro. Noto moitísimo, a constancia, a xente agradece e totalmente. Non fixen nada de non gravar ainda para que sube vídeo como era antes, sube vídeo. Pero supoño que se estou 5 días sin gravar, que me escriben, fijo. Pero bueno, espero que non pase eso. E unha cousa que me chama a atención moito de Champimuros é que a maioría dos TikTokers ten un público de 15 a 25, por exemplo. Pero posta a ver, os seguidores de Champimuros é de 15 hasta os que van por nicho. É increíble a variedade de peña que te sigue. O sea, eu flipei porque a nivel de edades sí que os creadores de contenido eso teñen unha franja. Pero tú, é que abarcas todo. Donde crees que está o secreto de abarcar tanta xente? Non pensar así, pero sí que o noto moitísimo. Non sei cal é o secreto. Teño ese personaxe que a xente que ten ternura, xa creo, pero teño anécdotas de vou pola calle no mismo día un rapaz, papá, que é ese Champimuros? E o pai, que é Champimuros. Pero teño moitísimos casos de pais, sí. non sabes que é ese? É o do fillo, Champimuros, o pai e o fillo, sabes? Pero sí, moitísimo, xente maior, sabes? Pero xente que paramos xa de 70 anos que me conoce, que pasa gentuza, que ao final, o que pasa gentuza cada vez escoito o día, imaginade. Boa, verdad. Que pasa, gente? Mais é a frase que... Vas ao frutero, que pasa, gentuza? Sí, pero pasa gentuza polos coches, vais a meter, que pasa, gentuza? Xente que che rise, gentuza, sabes? Xa non é, o das fotos é que falamos sempre, pídeme fotos, pero moitísima xente, máis que se me pide fotos, saúda, che, ríese, gentuza, grande, sabes? Eso... Mas pola calle al final vas te sentindo como, Sí. grande, tal. Sí, mola. Non sientes que estás un pouco no show de Truman, quero dicir, de que vayas por onde vayas na tua cidade, hai xente que está te vendo e sabe quen eres. Faleino, isto do show de Truman falámoslo hai 2 días cun colega que se chama Juan Barbazán, que foi o videoclip de Rapan. Sí. Fomos dar un paseo e falábamos isto do show de Truman. Sí que a veces, cando tes un momento malo, sobre todo nas festas e así, dices, bueno, non teño intimidade, tío. Xa. Sabes, o perdí a intimidade, sobre todo aquí. É como non podo facer, sabes, estaba con un colega e a mexar aí nun garaxe, que faz, tío, non podes, o sea, mira, ese rapaz está esperando para que te botes, eu aí que con 2 cuartas ao lomo, en plan, perdí a oportunidade de mexar públicamente, tío. Te imaginas que sale o dueño do garaje en vez de pensar que che vai tomar e dices, que pasa? Pasoume aquí en Coruña un caso en un calexón e ven un tío unhas pintas, toda a cara toda tatuada, unhas pintas, e oye, é un mima, tío. Vale, dejaron pavo aquí. Non me cheguei con rollo para correr. Importa sacar unha foto conmigo, hostia, o que queira, vamos un pillo. Oye, ahora que falando de creación de contenido e tal, crees que é importante ter referentes a hora de saber por onde queres tirar? Porque sí que hai moita xente que dice, eu teño posto de referente a X persona e quero facer o que fai esa persona, pero con meu estilo. Tú tens algún referente, Champi? Pois non, tío. No? Son un creador de contido que consume poquísimo contido, tío. Sí? Sí. E a verdad que sí que do que estou orgulloso é que fixen un estilo propio. Claro, sí. Que son moi difícil hoxe en día. Estilo Champi. Un estilo de... Como eu son malísimo, son un indigente tecnológico, sabes? Claro, teño que empezar a facer reír, pero como fago? Pois mira, con móvil gravo, non gravo con a cámara interna, gravo con a cámara externa, así. Xa. Sabes, é como para que por un tema de calidad, e non edito nada, fixo un estilo de un rapaz que vai contando, un rapaz porque ao final o personaje é un pouco cortiño, un pouco ingenuo, non? Que vai contando as movidas que lle pasan todo así con doble sentido e tal, pola calle, sabes? A verdad que non teño ningún referente, creo que non hai ninguén que fixera eso ou parecido, non... Gustaríame consumir máis e seguramente aprender a máis e me maduraría máis a este nivel, pero... Bueno, pero igual tamén perderías un pouco de originalidade. Porque o ver ideas, al final quedanse na cabeza. Sí, eso é verdade. Algún vídeo sí que é verdade que o ves e pois este vou dar o meu estilo, sabes? Pero doulle unha volta tan grande que ao final o vídeo non ten nada que ver co que vi, sabes? Pero sí que algunha referencia, colles algunha idea. Hostia, pois mira, este tema non se tratou. Tamén de ITV foi porque estaba pasando ITV. Xa. E con ITV de verdade, que foi espectacular. Eu vendo o vídeo digo,
De repente, no, es cuando no me pidieron que trajera el coche o algo así era, ¿no? Claro, eu non me din que tiene que traer o coche. Pero claro, o rollo é que hai xente que di, eso es de tal. E resulta que hai un tío que a mí é o meu humorista favorito, así que o meu humorista favorito, que é Comandante Lara, que se dedica a facer chistes. De chico lle chistes. É o amigo de Joaquín. Sí, porque eu vexo moitos vídeos de chistes, e máis que monólogos, De chistes. Ese tío é un tío que conta chistes, non conta monólogos. Entón sí que dese tío hai un que di, mi cuñado, al seu cuñado sempre di que foi a ITV camiñando porque vivía ao lado. Pero que non o vi como referencia, eso claro. Foi a xente, ese Comandante Lara, cara, digo, a xente como rebusca, sí, non? É unha historia que flipas, que xente, permiso de circulación, non sei que tal, e ainda xente, eso é Comandante Lara. Listo. Pero bueno, non teño moitos xistes que teño, nos xistes veñen del, sí, que é verdad. E tes algunha colaboración soñada? Un vídeo que Champi Muros desee facer con algún, non sei, con alguén, rollo mismo que Comandante Lara? Fua, eso sería hostia. Pues mándalle mensaje, aí te sacaba, Comandante Lara, cuando quieras, gallego contra gaditano, hai unos chistes. Gano fijo. Toncho, tamén como se paga en realidad, pase polo rico, apuntámonos no dólar. Cuidado, pero sí que colaboración así soñadas. Eu pareço moi autónomo. Moi autónomo, porque eu noto moito elitismo neste mundo, sabes? Un pouco que vou crecendo, xa noto xente que igual eu seguía e escribir algún momento que estaran agora a escribir mails tamén que tengo que seguir, como... Antes non che valía, sabes? Agora, como teño... Sí que noto moito elitismo, entón non me quero xuntar con nadie. Joder, teño... Sígome moito con Mandallo, con Sieira, que estuveron aquí, quero dicir... Somos seguidores, pero nunca me pediron eles facer nada xuntos. Un día vamos cadrar e vamos a decir, que, gravamos algo? Pois sí, pero non me gusta como pedir, non sei, parece que estou mendigando, sabes? Sí. Prefiero facer cousas con xente que ten menos seguidores, axudar a crecer a xente, como pode ser un podcast, por exemplo. Igual me fai máis ilusión facer un podcast aquí ou facer outros chavales que fixen outro día en Vigo que facelo con Perdón, sabes? Porque, ou cando Ceranova, que se presentou o de Ferroxa, pois vino aí, tío, dixen, non teño nada. Buah, dille o tirón, e se empuxou, e aí fomos, a Ceranova ao final, fomos a facer o encendido oficial de lutas, que non ganaron, pero foi como, jodete, se algún día soña contar seguidores é para facer estas cousas, sabes? Para máis axudar aos que non teñen tanto repercusión, que se teñen feito, tío. Sabes? É nutrirse uns dos outros, pero ao final creando un elitismo e deixando fora os que non teñen seguidores, igual teñen o potencial máis potencial que mí. Pero cando ti empezas a crecer, non tes medo de quedar fora dese círculo de xente, porque ao final a xente que colabora con marcas grandes, por exemplo aquí en Galicia, os influencers que colaboran con marcas grandes, ao final sempre é o mesmo círculo. E ti cando empezas a crecer, non tes medo de quedarte fora dese sitio? No, eu non vou renegar tampouco non vou a... porque eles tampouco teñen culpa, quero dicir, non vou a decir, tío, aquí tes 1 millón de seguidores, a mí non me fales. Para que estou dando a entender iso, non vou por aí. Pero sí que é verdad que eu vou ser moi autónomo. Xa o son, eu vou ser moi autónomo, e se unha marca me vai querer, vai querer, si... Sabes, é como... Non vou chorar a ninguén, non vou mirar ao que ten 1.000 seguidores con máis que ao que ten 20.000, sabes? Non son así, creo que en este mundo, creo que en todos os aspectos artísticos hai este problema. Pero bueno, porque a todo o mundo lle gusta codearse ca yesera. Pero bueno, eu... Que igual, pero ves dentro de... Mira o que dixo Champi Muros no podcast de Zapatilla, e agora... Aí está, la semana con la vida. Bueno, pues vamos allá con as seccións estrella. Temos dúas espectaculares. Vamos ca primeira, o ping-pong. Tú xa que eres TikTok sabrás de sobra o que é o ping-pong. Sí. Entonces, vamos allá, Champi, ¿estás listo? Vamos. Veña, un referente personal. Valerón. Unha meta. Ser feliz. Si foras un animal, serías? Unha rata de cantailla. E por último, vamos, que esta sí que me mola, cal é a persona máis famosa que tes nos teus DM de Instagram? Dani Martín. Dani Martín, que nos estuvo enseñando antes uns audios. Eu, claro, mandou, o sea, enseñou un audio e digo, esta voz soname, pero non creo que sexa él. E de repente enseñamos un móvil e digo, perdón. Empezamos a seguir a mí, Hostia. Que iso é moi difícil, que o que falábamos antes, moita xente que ten moitos seguidores, que falamos do elitismo, pode ver os seus vídeos, reírse, enseñarse a familia, pero darlle o botón de seguir, cando non poden seguir tamén. Xa. Costa, iso dixo
o director dunha agencia moi importante en España dixome que ten moitísimo mérito eso, que siga a Martínez, que ten que ser super fan, Sí. sabes, si non me seguiría, en xeral. Bueno, pues ahora sí, vamos a ver en que posición se coloca Champi Muros no ranking do máis Teño feo, ou menos. Eu creo que ese Champi Muros ven con ganas de xogar. Ven que a camiseta lle máis posta, vai encarar. Vamos allá, máis ou menos 20, número redondo, Sí. Vamos allá, Champi, vamos allá, Vamos. temos que... Empezamos cunha... Eu creo que é fácil. Temos La Casa Fuerte, que é creo que era un reality de televisión, ou Luzu, o youtuber. O youtuber. Luz. Eu diría tamén Luzu, Sí. Full. Bueno, tampoco por nada. Bueno, ahí tampoco. 11.500, primeiro acerto para Champi Muros. Señor. Luzo... Luzu ou Silithur, que é outro streamer tamén. Silithur. Luzu. Eu tamén tirei por Luz. Sí. Bien, Sí. Champi, moi ben. Vamos. Dos acertos. 2.750. E agora temos 2.750 de Silithur contra o rapero argentino Papo. Papo. 2.750 son pouquiños. Bien. Bien. Temos pouquiño hoxe, 9.300. 9.300, Bah. bueno. Papo ou Bad Bunny? Bad Bunny. Seguro? Bad Bunny, bebé. 177.000. Vamos allá. Siguiente. Bad Bunny ou Carmen Calvo, ministra? Bad Bunny. Vale, 100%, ¿no? Eu direi, sí. Hostia, un Bueno, ben, ainda ten 65.700. Bueno, Vale. Carmen Calvo, Ou- 75.000. para, ou certa compañía telefónica que ten o logo dunha M. Que non nos paga. Se nos pagaran... Pois penso que esa. Sí. A compañía telefónica. Sí. Sí. 1.200.000 búsquedas. Pero Champi, esto va igual. Esto va- ¡No! Movistar... Bueno, da igual. Contar. Ou... Movistar ou OnlyFans? No, a ver. OnlyFans. OnlyFans. 1.200.000. 1.200.000 son moitas, Champi. Movistar ten 1.200.000. Sí. Sí. Movistar, A ver. Movistar. Pero claro, que- OnlyFans os casos en concreto, non OnlyFans en general. Claro, exactamente. Sí. Eu tiraba... Seguro? Sí. Sí. OnlyFans, además, isto está en 2021. OnlyFans pegou boom en, non sei, pero fai pouco. Venga, va. Sí. Bien, 100 aciertos. Vamos. 732.000, que son moitos para unha persona sola como é Jordi Alba. Jordi Alba contra OnlyFans, 732.000 búsquedas mensuales, Champi. OnlyFans, vai usar Jordi Sí. Alba, joder. Jordi Alba está bueno. Ya te da 100.000. Bueno, pues pouco, 66.000. 66.000 Os do Comuni. Por do Fantasy. Jordi Alba, complicado. Ou San Juan. San Juan. San Juan. Juan máis. Máis que 66... En que? En un ano? No, San Juan é a festividade esta. É un Claro, mes, pero me refiero a búsquedas en un ano. En un mes. En un mes, claro, si en junio igual era San Juan. Pero si Claro, no, Pero si San no, Juan. Jordi Alba. Eu... Sí, bueno, Jordi ti crees? Sí, pensé que era... Sí, Jordi Alba, va. Eu tamén tirarei varios, Bien. Sí. No acertos, Champi Muros, pero Esto esto é va. locura, tío. San Juan, 22.400 contra o deporte, non deporte, non? Sí. Escalada. Uf. Escalada. Sí, escalada Al máis. final, busquen escalada, non. Non é ninguna locura. Sí, Igual 30.000, 40.000. pode ser, Bien. Bien. 50.000, 10 acertos, dos. Esta número todo, Estoy impresionante. No, Champi, non nos mitas, onde pasaches a noite, despois do directo de TikTok, pasaches xogando toda a noite, Escalada con 38.000 ou Fortnite. Fortnite. Fortnite, Bien. 11 acertos. Medio millón Fortnite. 456.000. Fortnite ou Fall Guys, que é outro videoxogo. Fortnite. Eu pensei no Fortnite. Logo, 400 búsquedas, Sí, solo. sí. Sí, pero... non. Fall Guys con 420 ou compartir piso. Compartir piso. Es que 420 tamén. 420. Bien. 9.800. Champi, estás a unha de colocarte segundo. Vamos. ¡Qué locura! ¡Qué locura! Compartir piso con casi 10.000 ou a serie Élite. Élite. Sí, además en 2020. E con máis moita chavalada. Sí. Sí. ¡No! Era outra, sí. 5.100 solo. De todos modos, segundo en la clasificación Champi Muros. Bueno, ben, Sí, non? señor. ¡Qué locura! Tienes otro posible intento. Si quieres borrar este, Uf, este foi ben, non? Sí, Sí. eu non me No. queimaría moito, a verdade. No. sí, é moi da avaricia. No. Deixámoslo. Deixamos. Venga, temos novos Saltamos.
Sí, señor. Bueno, Champi, pois nada, para nós foi un placer terte. Moitísimas gracias por vir, porque vou contar, porque non solemos decir isto moito, pero tanto con Derrapats como con Champi Muros son xente que ven desde Muros, Sí. que ten que facer unha hora para vir hasta aquí e que nos contestaron ao momento e que nos puxeron todas as facilidades para vir aquí. Entonces, para nós que facemos isto simplemente por diversión, é un gustazo, é un orgullo, é un placer que veñades así con tanta facilidade. Entonces, vamos a dar un aplauso para ele para Derrapats. Moitas gracias, Champi, que por siga vir. isto moito tempo, de verdad que pasei genial. Conversación, máis que unha entrevista foi unha conversación, Sí, creo sí. que se trata isto. Vou con sensación e encantado, verdad. Pues nada. Non me arrepinto de ir para nada, todo o contrario. Volvería. Nos deseamos che os millóns dos éxitos. E a vos, como sempre vos decimos, un me gusta, suscribidevos, comentario, deixadenos en comentarios quen queredes que veña. Exacto. E non é porque estemos en ideas. vémonos no Zapatillas número 21. Bien, Un Luis. xogador moi especial. Oh, que dixen antes, eres referente, non? Pues nada, vémonos. dentro de 2 semanillas. Moitas gracias, Chao. chao.